A Corporación Municipal do Carballiño reunirase mañá na sesión ordinaria correspondente ao mes de setembro, cun total de 16 puntos na orde do día, sendo a meirande parte deles expedientes de ordenanzas fiscais e de modificación de créditos. Asemade, debatiránse dúas mocións do Grupo Espazo Común, unha relativa a solicitar o traspaso á Deputación Provincial do Servizo de Recadación e outra na que se demanda unha axuda de 100 euros a todas as familias para mercar material escolar. A concelleira de Espazo Común, Érica Paz, criticou a distribución das axudas realizada polo Concello o curso pasado. Estamos nun inicio de curso, as familias cada vez están máis achuchadas, sabemos como está a cesta da compra de cara, sabemos como está que teñen que comprar roupa, libros, material escolar, todo encarecido, entonces que necesitábamos darlle facilidades a esas persoas para que axuden. O goberno naquel momento de Paco Fumega desmarcouse dicindo café para todos non e acabou resultando ser café para ninguén. O Partido Popular neste caso apoiou eso, sin embargo, como lle prometeu o alcalde Fumega dar axudas para libros daquela que saliron no mes de decembro, subironlle a cambio, subironlle o soldo o equipo de goberno naquel momento do Partido Socialista, e acabaron por dar 4.500 euros, cando o prometido inicialmente foron 60.000, logo acabou sendo a transferencia de crédito para poder dar esas axudas de 45.000 e ao final, cas bases que fixeron, que non xa advertimos unha e outra vez que esas bases non iban a deixar fora a casi todas as persoas do Carballiño, excepto as máis necesitadas, que nese caso xa deberían ter axudas para que fora gratuita a súa educación, pois deixaron a casi todo o mundo fora. De feito, deron 4.500 euros soamente e levaron, deixaron outro para as arcas. Despois o alcalde vendeo como un aforro que vai a aforro do Concello e aos bolsillos dos veciños do Carballiño que tiveron que pagar o material escolar e os libros. E tamén Érica Paz, concelleira de Espazo Común, suliñou irregularidades na tramitación dos recibos da recadación. Nos gustaríanos que fora unha recadación remunicipalizada, pero vemos que o alcalde Fumega non está por remunicipalizar ningún servizo dos que privatizou, este tampouco, vemos que a empresa de recadación funciona mal, que lle pedimos en reiteradas ocasións que se cobren os recibos que non se lle están cobrando a moita xente coñecida, vemos que hai irregularidades nas que a uns prescríbenselle recibos e a outros cóbranselle, moitos dos prescritos incluso pasan por a oficina do alcalde, que mandan de recadación que teñen que pagar atrasos e demais, e cando pasan por ali despois dinlle que están prescritos e que non teñen que pagar absolutamente nada, e incluso a cuantía chega a ser moi elevada de xente conocida do pobo, con negocios do pobo, e nos informes dos técnicos claramente dignos que os motivacións da non recadación de eses recibos é que non se localizaba para a notificación, o cual é absurdo porque todos coñecemos a esas persoas, todos sabemos onde residen ou onde teñen os seus negocios. Por outra banda, o Bloque Nacionalista Galego trasladará ao pleno de mañá unha proposta na que se rexeita a suba do canon que deberá pagar o Concello a Sogama. Escoitamos a voceira do BNG, Sofía García. O que vamos a pedir vai a ser o rexeitamento da suba do canon de Sogama e poñer en riba da mesa un novo modelo de xestión de residuos. A empresa Sogama, que é unha empresa pública cuyo capital está participado nun 51% pola Xunta de Galiza e un 49% por empresas privadas que todos coñecemos como pode ser Gas Natural, decidiu de forma unilateral, injustificada e abusiva unha suba de máis do 60% do canon. Isto vai a facer en dous tramos, un xa se fixo, que é a suba do 30% no primeiro semestre de 2024, donde pasamos de pagar 68 euros por tonelada a 88 euros. E agora non lle chegaba con esta suba, sino que vamos a ter que pagar un 30% máis e vamos a pasar de pagar
de 88 euros a 108 euros por tonelada. Preguntarás a veciñanza cal é o motivo desta suba. Pois o motivo é a nefasta xestión do tratamento de residuos que fai esta empresa e o incumplimento das normativas comunitarias. Entón, ante esta subida desproporcionada, nos consideramos que non se pode facer así, non vamos a pagar ás veciñas e veciños de todos os concellos a mala xestión da empresa e, dende o BNG, o que propoñemos é darlle un xiro ás políticas na xestión de residuos, primando, promocionando e fomentando pois a recollida selectiva, a reciclaxe e a reutilización fronte a un modelo pois obsoleto, costoso e antiecolóxico que é o sistema Sogama, que se basa na incineración e no vertedoiro de lixo. Temos datos da propia empresa que nos di que de todo o lixo que levan os camións a Sogama, pois o único que se recicla ven sendo un 20%, é dicir, que o 80% de todo o lixo que recollen pois vai á incineración e ao vertedoiro.